Moi boa tarde, menudo ambientazo, Pili, neste campo da festa. Moi boa tarde, moi boa tarde a todos. Que temos os enxuntos, porque hoxe domingo estamos no primeiro fin de semana de abril, así que temos que dar a benvida xa a tempada de orquestra. Eu, por certo, Pili, quedei intrigadísima con esto desta nova orquestra da que imos a falar os enxuntos que vai a revolucionar os palcos este verán. Antes de nada, moi boas tardes a todos, equipo, moi boas tardes a todos. Ai, Rocío, non se poden perder o estreno en exclusiva da nova orquesta que lles vamos a presentar hoxe no programa. Xa lles digo tamén, unha cousa nunca vista. Valles encantar. Todos preparados a ver cal é esa nova orquesta e, por certo, que hoxe no programa imos de novo a cruzar o outro lado, esta nosa sección de fenómenos paranormais, de sucesos extraños, onde hoxe ollo imos a falar do lobisome, do home lobo, concretamente de Roma Santa, o único home lobo galego documentado. Aí vai un adianto da investigación que veremos íntegra esta tarde. Na acta de bautismo pon que unha nena que se chama Manuela, pero en cambio máis adiante, cando casa, xa pon Manuel. Posiblemente esa agresividade pode que teña xa os seus inicios nesta cuestión. Emprendían a viaxe da que moitas destas mulleres e algúns dos seus fillos nunca retornaron, non? Se convirte en lobo e é unha situación que non é capaz de controlar, non? Madre mía, unha tarde de medo a que nos agarda os enxuntos. Bueno, rapaces, que se note que estamos inaugurando a tempada de orquestas. Todos xuntos. 3, 2, 1... ¡Comenzamos! Por certo, queremos preguntar, sabedes algo desta orquestra que hoxe imos a presentar en xuntos? Pili, ti tes algunha información? Eu algo sí, pero pouco podo contar. Algo podo contar, Manel. Eu non sei nada. Sí, bueno, eu algo sei. En serio? Pero conta, É para que te pos tan serio? Pois eu estou detrás desa nova orquesta. Oi, Estás ti detrás, Manel. Era o representante. O que vos podo dicir, vou facer de todo, Pili. O que vos podo dicir que vai ser un gran petardazo. Vai ser un bombazo. Pero, Manel, contanos algo máis, non nos De deixes momento así. non vos podo contar nada máis. Eu sei que vos vou deixar abrallados, que vai triunfar en todas as festas, en calquer rincón de Galicia. Ali vamos a estar e vamos triunfar. É o que vos podo contar de momento. Madre mía. Pero ti es das que das así bastante pra festa, non? A ver, confesa. Vouche dicir unha cousa, non serei das que máis, pero das menos tampouco. Moi ben, ben moi falado. ben, É unha cousa, e os que máis dan son os que menos poden, Eso tamén che estou Sí, aseguro. tedes esa Sí, sensación, sí, Pili. No, sí, eu, sí. oíste, eu teño e seino fijamente. Ajá. Donde hai 3 pajas, o mellor danche 20 euros. Pero debería ser ao revés, Claro, non, claro. Pili? Ou que? Pois Que non, fosen sí, pero máis bueno, na os- miña aldea, polo menos, a mí outra pasou, xente das Eu adegas, pois quero de- animar moito as comisións de festas porque tamén teñen valor estar dentro dunha comisión de festas Sí, porque traballan moitísimo, ao final o que traen non está sempre ao justo de todos, claro está, teñen que oír de todo, e pedir polas casas a veces é moi complicado, Sí. hai xente maravillosa que se o recibe con cariño e ten ganas de festa, outras xa non tanto, teñen aguantar a veces malas contestacións, pero o que mellor é unha cuota, sabes? Claro. Unha cuota, cada un que vaya pagando como poida. Claro, claro, Como porque se- un pode máis, outro pode menos. E o claro peor que é a sí. xente que di que non vai por pa festa e logo ves aí bailando na festa. Os primeiros, Eles os primeiros. Claro, dices, mira aí este que non puxo. Outra cousa, que che, a mí na miña aldea son dúas, unha é Candelaria, que no inverno, e outra no verán, fixamos as dúas. E díronme nunha casa 20 euros e dixeronme a ver que festas facía para as dúas, Manda, non deas nombres, manda, non deas Non nombres. dou nombres. Non deas nombres. O que se, oye, o que se día como se di, por aludido, Non, que se non deas joda. nombres, manda. Cuando lo dice así, hace así y se emborracha. Y se emborracha. Se emborracha. Se emborracha. Se emborracha. Una cucaracha cuando le pisas y así y se emborracha. Pisa Justo la no hay
esta parte de písala. Garabanciña, sí me gusta que te unas no momento preciso. ¿Cómo estás? Pues que falta que te des montada. Pisea. Esa é a miña parte favorita, Pilia, de písala. Xa ves eu por onde vai, Garbanciña. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Garabanciña? Bueno, encantada con esta maravilla de programa de bailar e mover o esqueleto. Ay, Xa que temos como nos ganas de festa, gusta. verdad, Estou a ver Garbanciña? si Manel me leva un día ás festas ao pueblo e a ver unha orquestiña e, bueno, a un zume na cantina, Manel. Ay, eu te invito, tranquila, que che vou mandar todas as fechas da actuación de orquesta. La Ajá. cantina mellor estou un pouco máis apurado. Manel, o día 20 que empezo as verbenas, que estou na zona de Miño, Aquí leva mandamos- Garbanciña, que Bueno, te vaya, Págoche un xarabe. Pero, Pili, eu encantada, pero quero solo con Manel, vale? Venga, Pero vamos no. a comer os garbanzos. Venga, os garbanzos. Veña, ir a sí, actuar, sí, que vos Garbanciña. liades, que vos liades. Veña, Ay, quero botar unha partidiña, veña. Por Que Dios. ademais o se Garabanciña ves co Por bolso Dios. de novo. Eso é boa noticia. Claro, para é porque xente. traigo o peto. Xa, xa, Eso xa. é porque Garabanciña ose atentos todos na casa. Bueno, que tal? Bailou usted moi ben a cucaracha, Garbanciña, Hombre, sí, pero se señor. me dá moi ben. Xa, xa sei. Písala, písala. Vouche pisar eu, vamos A a ver. cabeza. Sí. Bueno, temos 240 euros, Garbanciña, para sortear hoxe. Que lle Correcto, parece? Pilar, acordaste de un día para outro, Pois sorpréndesme sí, moitísimo pois sí, sempre. Por fago sempre moi ben os deberes, gracias a Dios. Bueno, vamos ca primeira chamada desta tarde. Hola, moi boa tarde. Sí, hola, buenas. Hola, como te chamas? Luis, Luis, ¿de dónde nos chamas? de Vegadeo. De Vegadeo. Bueno, Que lexos. bueno, pero Luis está en un sitio maravilloso, precioso, además que Vegadeo. Vamos ca primeira tirada desta tarde. Luis, dalle a ver. Cantos garabanzos pensas que hai na urna? 240. 240? Sí. Uns pouquiños máis, Luis, Uns poucos máis, Luis. Luis, non nos estes vendo estes fins de semana, verdad? No. No, pois unha pista che vou a dar, porque me caes ben e eres de Vegadeo. Tira para arriba de 70.000, Luis. 90.000. Creo que te pasaches, non? Pasouse un pouco este Luis. Garbanciña, Pasouse un pouco bastante. sinto moitísimo, Luis. Pero non pasa nada. Vólvenos a chamar, amor. Gracias, 250 euros de bote, Pilariña. gracias. Gracias. Bueno, Garbanciña, Gracias deixámoslo para despois outra chamada, parece Bueno, xa ben. veremos, depende o que estea apurada no... Bueno, que aquí as tranquila, normas marco muller, as eu, non ti, vale? bueno, banda. Ala, marcho. Adiós. Un aplauso para nosa Garabanciña. Ela sempre quere ter a última palabra, non sei como fai esta Sempre, muller. sempre. Pois quedamos, Noé, super intrigados, verdad, Pili? Pois si, é a primeira vez que oio falar do millo corvo, perdón, Con, pero con ganiñas non aí sabía. de saber que Pois pratos unha- se poden preparar, Pois Javi. unha empanada de millo corvo está ben boa, Sí? Unha empanada de millo A corvo ver está cando ben se boa. che veu plumero. Que A ver cando se che apetecible. ve. Claro, no, a ver cando se che ve a ti. No, eu non sei. Bueno, falando de Tienes que cousas sortear apetecibles. diñeiro, tienes que sortear diñeiro. Fala, aquí gustan vos as ostras. Me gusta, están moi ricas. Sí, a ver, eu teño que confesar que a min séntame regular, e mira que o intento, Eu son comedoriña, pero as ostras sí que non me van. Ay, a min gustame. O que hai que ter é comelas con moderación, Rocío. Porque Menuda enerxía, esto sí que é comezar con forza. Este domingo, A un tempo- domingo que aquí non se para, se yo digo eu sempre. E mañá lunes traballar, adiós. Pero con boa enerxía no corpo, que temazo sempre nos trae a verbena. Bueno, pois como en toda festa que dicíamos, bailar un pouquiño e comer, que nos gusta A ver, unha sempre. petición, directora, o sea, ¿Qué teño pasa? 2 vídeos, non me metades unha canción en medio dos vídeos. O sea, é que isto de Que verdade esto xa como é unha clase de acoso zumba, laboral. Alejandro. Espérate que igual aparece ata Garabanciña para dicirlle algo a Alejandro, Bueno, que a ver, sempre que... no, pero si ven con ostras non digo nada. O que pasa que agora, xusto despois do exercicio, pois non sei se me van sentar moi ben. Igual quedas Estou para o mareado. seguinte tema, Alejandro. Calé. Xa che dicía O que che toque, xa decidirei. eu Déxame que mirar a ver cal é. a En Garabanciña... el fin de no, semana, quiero bailar. Sí, en el pero fin aínda de queda semana. moito. No, Sí. no, veña, vamos. Abril é época de orquestras, de que comeza a temporada, comeza a primavera, época de bodas tamén. Tamén, é de comunións. Que tal? É de comunións. De feito, non, este fin de semana tivemos aí unha boda de actualidade. Eu quero preguntarvos, vos tedes algunha invitación para unha boda este ano? Eu si, unha boda, 2 comunións. A boda vou a perder, porque claro, teño gala ese día, e a comunión, pois unha é a miña sobrinha, por suposto, teño reservado o día.
E outra máis tamén dunha filla do meu marido, oi, mi madre. O sea, que ides a tope de... Estou como quero. De eventos. Estás feito unha socialité. Total, Non hai quen colla Pili Pampín en eventos, eu teño unha, sabes? Pero- Pili ten ao mellor 70. Vamos a ver, pero ainda se casa a xente. Sí, esa pregunta, claro. esa dúbida tiña eu tamén. A xente ainda se sí, casa. Pois imos a preguntar, porque... que se casa a filla, pero... Que digo, Pili, ti para tanto evento, como fas ca roupa? Ai, miña filla, que me volvo tola, créeme. Pero mercas, alquilas, No, alquilo, non. tes fondo de armario. Bueno, Algo- agora levas agora de levase alquilar. moito, Sí, Claro, sí, sí, bueno, sí. algo fondo de armario teño, pero sempre, se é familiar, sempre che gusta estrenar algo. Claro. Xa. Sí. Eso é Eu creo que verdad. depende E agora da que non boda. se casan por cartos, porque non hai cartos. Ai, entón nunca tes fillos, nunca te casas, nunca compras unha casa. Non, nunca... Pili, pero sí que é verdad que a xuventude agora tardamos moito máis en non sei falar, Eso, emanciparnos. Eso es. E claro, se eu non podo case nin irme a vivir fora da casa de meus pais, como vou casar? Claro. Pero Sí, sí, vas sí, ao xuzgado, firmas un papel, non che costa nada. Bueno, xa, pero xa que caso eu quero unha festa, como todos, home, xa que casas. O momento perfecto para que nos contes algún detalliño máis Da orquesta desa esa. orquestra da que Que está estás ti aí pasando? detrás. Non sei, adiántanos algo máis. É o único dicirche, Rocío, de momento, que os componentes da orquesta se van facer familiares. Anda, En serio, pero aparte de ti. Aparte de min, se van sonar as súas caras. son famosos. Ai, eu coñecendo a Manel seguramente contratou a César Romero, Laura Añón, Aos top. Noli dos satélites, sí, non, por aí. No, Eu non estás moi sei. engañada. Sí. Son ben coñecidos aquí pola empresa, pero de momento vamos deixar así. Eu quero que sea Manel, unha bomba. Esto é crear hype, máis tonterías. Vale, o sea que Manel de momento non nos queres contar quen son os componentes da orquestra, pero digo eu que toda orquestra ten un nome. Sí, bueno, eu diño moito a cabeciña, Empecé pensando en París de Neda. Dixen, pois non, porque se me van a enfadar os de Fene. Claro. Porque dicen, non. Non pode ser. Manel Rama. Quedaba ben para dicir, Manel Rama, pero dixen, non, se enrevesa moito. Entón, Depois dixen, el combo de Galicia, non, tampouco me gusta. bueno, vale dicir ou non? Direi máis adiante, Joder, outra Manel, sorpresa. sí, fai o mesmo, Sorpresa. Empeza a tirar Sensual. Pois, pero todos eu creo que temos algún caso preto, verdad, Magda, Manel, Pili, de... Que hai que pagar unha cantidad de cartos, ou se perdar, min madre, que Pero vida. que unha Sí. raza esa xente. Pois esas que se deixan aí de xeito, sí. non? Pois como di Luis, que... Que caducan. Claro. Divos unha cousa que tarde de temazos levamos. Quejada de verbena, Rocío, xa. Non se pode nin respirar. E hoxe saleu o sol, por fin. É un Tamén, hit é unha tras novedade. outro, esto, É unha novedade que saleu o sol tamén. Luis, esto é así sempre. Xa sabes, maravilloso. Usted se aburra os domingos, veña pa aquí que o vai pasar con nós. Me chama de usted. Bueno, por favor, é un respeto. O noso letrado. Bueno, pois que enseguida Denis Blanco, aquí iso significa Que hai penumbra. que hai penumbra, que hai misterio, que imos a cruzar o outro lado, se para falar de lobisomes, do home lobo. Pili, ti que opinas? Eu estou incrédula co que estou oindo. Non, é que esta sección Denis deixanos coa boca aberta cada vez que aparece por este plato. Ellas como noso Denis cada vez que nos conta unha desas historias, verdad, Pili? Eu estou outra vez co corpiño. Eu estou, madre mía. Estas é que- cousiñas, bueno, que faltaba. Ai, Garabanciña, que igual veu o lobo tamén como Magda. Veño temblando, Rocío, veño temblando. Biches o lobo, ti tamén, como Magda. Eu quero contar unha anécdota que me pasou co home lobo. Biches tamén un lobo como Magda ou que? Bueno, eu que necesito ahora mismo é un abrazo de Manel, por favor. Manel, porque veño asustadísima. Dios mío. Gracias, Manel. É que Garabanciña non perde suaviña, ritmo. Emma, aí suaviña. Toda excusa é boa Dentro. o frote. Bueno, a ver, confesa que en realidade viñeches porque querías unha aperta de Manel. Bueno, eso tampouco che vou decir todo, Rocío, Bueno, pero... que, en fin. Bueno, a ver, que anécdota querías contar, Bueno, Garabanciña? pois pasoume onte mismo. Rocío, de verdade, de noite fun dar unha volta aí a Santa Comba e, non sei, serían as 3 da mañán ou así. Había yo bebido un par de augas con un pouco de misterio, iba a ir xa para casa e de repente, bueno, pois fachendosa como son sempre, iba andando e escoito.
Eu? Ai, Dios mío. O lobo non fai así, Non hai ninguén. O lobo non fai así. O lobo non fai Hasta que me cheguei a un sitio oscuro e ali papei ao home lobo. Como que papaches, home lobo? A ver, Rocío, Dios mío, que che teño que explicar todo tamén, cousas de maiores, xa sabes. Chas, María Pero que vai Castaña. papares, dame tan paparade. Pero, Garamanciña, ti non estabas felizmente casada. Bueno, a ver, eu que sei, non sei, a noite Esta foi unha confúndome. festa de disfraces, muller e o hombre lobo por ali, Bueno, que eu te esta, diga. para esto interrumpe esa sección, Garamanciña. No, ela quería un abrazo de Manel, parva non é, Mira, pues, con que olliños hasta mirar Manel, ¿eh? Aquí nunca vi cosa tan suave, de verdad, ahora mismo. Sí, ahora que ahora la non me tuve en queres mis deixar, brazos, claro, parece, que é outro parece de braciño. goma espuma, Outro Dios braciño, mío. veña, outro braciño que se Ai, me vai, Que lle collo gusto, que lle collo Qué gusto. peligro. Bueno, Ai, Garamanciña, Maneliño podemos meu. seguir falando do lomisome? Algunha aportación máis a esta mesa? Home, no. Non? Bueno, pues Gracias. nada. Gracias por vir, ¿eh? A vos. Garamanciña, Adiós, vai pola muller, sombra. adiós. E Máis ten que tengo cuidado que que me rondo mataron. lobo, Cuidado, Garamanciña. está moi oscuro por aí, a ver se ve un... Veñemos a darlle un aplausiño a Garamanciña, va, que a muller está enamorada, primavera, Manel, tela toliña. Luis, a ver, como letrado. Ti escoitas esta testemunha e que? Ti que pensas? Eu sigo pensando que tiña un trastorno, Claro, que esa ese cordura de trastorno... Roma Santa ollo aí, non? Que estás preparando xa para próximos días, Denis? Estou preparando cousiñas que non van a deixar tranquilo a ninguén. Vou deixalo aí. Bueno, Vou pues deixalo. bravísimos, Tania, Grupo Tania Beiras, presentación oficial, Pili, o sea, aquí en Suntos Que en maravilla, directo. que ganas de festa xa. Pois sí, que guapos van todos. Vamos, non para non perderse ningunha actuación deles do Grupo Tania Beiras este verán. Bueno, como tampouco nos podemos perder ollo a quen está no backstage agardando a súa quenda. Mirade, preparados para a acción. Os nosos Síquer e Ángel, os netos do Rosal, como nos fan rir sempre, Belén? Son os mellores. Somos Canto talento máquinas. novo hai, ademais. Pois sí, Moitas pois sí. capas, saben facer de todo. Sí, sí, é verdade. Cantan, bailan, actúan. Bueno, de Boa feito, fichaxe. eso foi o que decantou a balanza con eles, non, Pois Pili? sí, a verdad que sí, polo humor que fan, e porque además cantan genial. Sí, non, son rapaces completísimos, sustísimos gañadores desa segunda tempada de Xuntos Quero Ser Artista. E o Manel, son as 5:37 da tarde, eu creo, veña, va, que un bon momento para Sí, que por nos favor, contes un por poquiño favor. máis, xa sabedes que os enxuntos, pois Manel, dinos que está pois detrás desa orquestra que vai a revolucionar a verbena galega. De momento vos vou adiantar o nombre da orquesta. Depois de darlle voltas... Bueno, por fin, unha cousiña, por lo menos, que darlle vas voltas dicir. de Manel Rama e tal, que non me sonaba nada ben e tal. Pois mira, é que tamén parece mentira que salindo de aquí os vamos a chamar Orquesta Xunto. Pero... Rocío, a que flipaches. Que se parece? ¡Buah! ¡Qué maravilla! Mira que tipo teño aí. Yo, eu non teño palabras, rapaz. Eu teño que dicir que o nombre gústame. Pili, Solo que Pili, facemos? solo che gustou o nombre. Pili, que facemos con esta xente, de verdade? Mira, solo tú ades pola noite facedes verbús tamén. Ay, podemos de todo, Pili. Llegaremos a la última esquina de Galicia, a la aldea más pequeña y a la capital más grande. Magda, que ben che quedou body, eh? Verdad, que me queda... Mira que pernas máis bonitas me fai. Contratación a partir das 3 da mañá, antes nada. Javi, que caladiño estabas? É pa maiores. É que, a ver, eu non... Hai aí un abogado, o abogado ainda non marchou, verdade? Porque claro, que eu saiba, eu non din o meu permiso, eu non asinei nada para que a miña foto apareza nese cartel. Eu tampouco. Mira, Ti digo tampouco, vos eu unha estou cousa. estranhadísimo. Oiches, Que, Pili? Hai que falar de cartos, Esto para Manel. despois dunha misa solemne. Procesión. Aquí pasamos Hai do que falar Melobo de a Orquestra cartos. Xuntos. Que teño na Somos mão? os de Ah, sesión que vermú. está todo Somos os de pajo. sesión vermú. Ah, está todo bajo. Está todo pajo, hombre. Eu digo vos unha cousa, non sei vos na casa, pero eu despois de ver este cartel preciso tomar un auga. Imos a Publi e a volta, pero ides a actuar, Manel? Sí. Hombre, claro, a tu Tania Beira no vamos a actuar nada. Ay, Dios mío. Vale, hombre, por favor,
Rocío, vas a flipar. Pídame ser la Tenemos una manager. canción que va a bailar, pero todo el mundo. ¿Cómo es nada? ¿O qué? ¿Cómo se dice? No sé, está todo bajo, veña. Vaya tarde de Troula, Pili, de verbena. Qué bonito, así, alegría. Que no falta fai, Rocío, ¿verdad que alegría. sí? Bailar, rir, estamos inaugurando a tempada de orquestras aquí en Xuntos en Directo. Estamos, Pili, eu en ascuas porque temos o equipo preparado aí detrás do escenario. Eu penso que tal cousa non vou ver na miña vida. Madre de Dios. A ver que nos teñen preparado porque sabiron antes da publicidade que hoxe temos presentación da Orquestra Xuntos. Pero que agora, Pili, 6:05 da tarde, estamos a punto de vivir un momento histórico. Totalmente, eu pediría a todos que non perdan ollo do que vamos a ver, do que vamos a escoitar, porque é unha cousa nunca vista nos palcos en Galicia e sobre todo na televisión. Nos aquí ti eu e ti tamén viches uns cantos, verdade? Totalmente, vin varias, pero como esta ninguna. Non a poden perder. Non, creo que imos asistir a un momento histórico. Eu quero darlle o pésame a Panorama porque van quedar sin fechas cando vexan a orquesta que temos montada aquí en Xuntos. O comisións de festas moito ollo, como ben di Pili, ollo Panorama, ollo Lito. Fan sesión vermú, procesión e sesión tarde e noche tamén. De todo, Si que fai tembla falta. París de Noia, que temblen os satélites, que temble todo, porque 6:05 da tarde, con todos vos, a primeira actuación da orquesta Xuntos! Haciendo palmas y arriba, que el coro que arranca, que dice, bate que bate, el chocolate, bate que bate, bate que bate, que bate el chocolate, hey. Esta arriba, esta juventud, negra la minifalda tapa un cielo, misteriosa, ella bailaba, estaba llegando a donde llegó, de repente su mirada, negra la minifalda dándose el gol, misteriosa, ella bailaba, yo la estaba mirando desde que llegó, de repente su mirada, en mis ojos se clavó, se acercó sin decir nada, se acercó sin decir nada, me agarró fuerte las caras y a la vista me arrastró. Mayonesa, ella me bate como haciendo mayonesa, todo lo que había tomado se me subió todo a la cabeza. Mayonesa, ella me bate como haciendo mayonesa, no sé ni cómo me llamo ni dónde vivo, ni me interesa. Ese coro que arranca, que dice, bate que bate, el chocolate, bate que bate, bate que bate, que bate el chocolate, hey. ¡Bravo! Se cantan outra, tirámoslo camión. Se non tocamos outra, tirámoslo camión. volcámoslo camión. Manel, madre mía, que nos tiñades preparados. Esto eu non estaba preparada para este momento. Tini tampouco, creo que temos que pedir disculpas na casa por si algunha xente non pode dormir esta noite. Bueno, sí, pero de disculpas nada, os vimos Belén a tope. Tamén damos conta que acabamos de baixar do escenario. É que acaban de empezar Acabamos de tamén. empezar, ganamos moito no Acaban escenario de porque empezar. compramos non 2 trailers, tenemos 2 escenarios, 2 carrocetas para chegar hasta o último punto de Galicia, o extremo máis pequeno. En unha iremos nós, en outra irán os músicos para que miren para que queiren. A música, cuidado. Compramos unha escaleira de 3 peldaños donde entrará un solo de pandereta Javi para amenizar. Non vos falta un brilli, O que Manel, pasa quero que- dicirche que esa camisa de chorreras, fillo, chequera que Pero estás... hubo un problema, encarguei o mes pasado madre, vou ter que Bueno, facer por algo. certo, eu quero preguntarlle, Tania Beiras está por aí, Tania, amiga, compañeira. Ben, é que claro, Tania estaba hoxe aquí presentando o grupo Tania Beiras. Non ter nada que facer, digo atopache eu. este filla cunha competencia un pelín desleal. A mí esta competencia, ¿de
dónde salió Orquesta Un momento, la buscaste tú, Claro, perdona. no. A Javi, a mí. No nos escollestes. No nos escollestes para Tania Beiras. Este é o que toca. Canto rincor estou notando así por este Cría lado. Noto un corvos, rincor. Tania. Bueno, Estamos en xunto, na orquesta xuntos. No, xa me dou conta. No, tía mayonesa, no, que parecías as muñecas, te pareces No seas mala. Primeiro día, estamos empezando. bueno. Ela fixo moito esforzo para estar hoxe. Xa sei. sabedes o mellor? Como baila Carmiña Brás, como Se menea, como baila, como se menea, como se menea, como baila, como baila. A ver, o mellor é que como nos gusta tanto a troula en Galicia, é que vai haber sitio para o grupo Tania Beiras para ver Orquestra Asuntos, que por certo tedes que seguir vindo asuntos, a ver como facedes, cas datas e con todo. Quedan uns flancos aí por a mañana, pero creo que nos vai dar tempo a vir ao programa. Bueno, A manajer son eu, a manajer. Tenemos que perder algún Non manager, manajer. Prometeu que no debut viña cantar o do Halo. A mí me trato de bajar al vermut, non me importa a competencia. Quiero ser artista, asuntos o protagonista. Con peles farrapos, con tal de ser trapos, de estrella solista que fue suspirar. Asuntos, quiero ser famoso. Asuntos, ser lo más hermoso. Sin pantalonario sobre este escenario, pisar a diario, alfombras de por favor, compréndeme, quiero ser artista. Bravo, noso xurado. Buah, vaya nivelazo. Tivemos onte nesa semifinal semanal de novo xurado de Xuntos en Directo, que vai sufrir hoxe, rapaces, como estades, porque como ven esta terceira tempada, Estuvemos ben de verbena, ahora... Agora toca escoller xurado, non que ten aquí todos os domingos. Bueno, por certo, fai unha semana neste plató, como estábamos, dos nervios. E vindo esa final. Disfrutando a final. Que final, mi madriña do Carmen. Tivemos moito talento, foi moi complicado esa decisión, pero esa final tivo un gañador que foi unha parella de cómicos que nos conquistou por a súa versatilidade, por o seu talento. Son Iker e Ángel, os netos do Rosal. Que tal? Como estades, rapaces? Pois, moi ben. Que vos dixeron esta semana no Rosal, os vosos amigos? Demais. Sí, Moitos. Estades contentos? Moi contentos. A verdad que sí. Bueno, pois nós máis todavía, porque xa forman parte da nosa familia de Xuntos. De feito, xa veñen, como vedes, pois que non sei que nos traedes xa preparado para hoxe, un dos vosos números seguro, pero antes queremos darvos unha sorpresa. Porque, como ben dicides, foi unha semana onde só recibistes halagos, moito cariño da xente que vos quere, que un día como hoxe quiso ter para vos, pois, este mensaxe, esta sorpresilla. Mirade. Iker e Ángel son os gañadores e son os nosos gañadores. E teñen todo o noso apoio. Porque son increíbles, pero realmente creíbles. Porque son de Rosal e son os mellores. Porque son des moi vos, son des auténticos, nacestes para iso. Sabes un fenómenos, tíos, nada lo máis que merecido. A ver se nos vemos pronto. Unha gran aperta. Estamos moi orgullosos do que estades a facer. E agora xa non só vos vamos a disfrutar nós, sino que vos vai a disfrutar todo o mundo. Enhoraboa e a por todas. Estamos moi orgullosos de vos. Nós sabíamos que vos ias conseguilo. Pequiños netos. Porque nós somos conscientes día a día do esforzo e do traballo que poñen no que fan. E pensamos que teñen todo para conseguir o que se propoñan. E nós apoiándovos sempre, claro, sempre. Xones os mellores! Netos do Rosal! Netos do Rosal! Netos do Rosal! Netos do Rosal. Ai, por favor. Rapaces, que? Pero ahora como vamos a actuar? Isto se os acaba de descuadrar todo. Que se me empañaron as gafas e non utilizo. Bueno,
Bueno, que pasada, canta xente aí que vos quere, Non sabía nada disto. Eu tampouco. Bueno, Por iso unha a pequena sorpresa, sorpresiña claro, non Pili do equipo. Moitas grazas, Que ben, canta xente aí querida, verdad, Pili, que os admira, que os quere. Que vos anima a seguir adiante, que non perdades a ilusión polo que facedes, claro está. Ese bo rollo que transmitides. Nada, pues con esta boa enerxía que vos transmitiron aí familiares, amigos, pois nada, imos a pedirlle xa aos netos do Rosal que tomen posesión deste plato de xuntos e nos deleiten cun dos seus sketch. Un aplauso forte para eles. Luns, 25 de marzo. O doutor Gutiérrez se dispón a levar a cabo un día máis na súa consulta. Xa deixei isto a vista de todo o mundo. Pero como me pode estar gañando Manolo 77, me cago? Sí. Non, agora mesmo estou moi ocupado. Dille que non pase, sí. Pero a quen acabas de deixar pasar na consulta? Hola. Hola, boa tarde. Hola. Son o doutor Gutiérrez. Hola, doctor. Toma asento, por favor. Sí, por supuesto. Pero referíame o máis cercano, claro. Claro, perdón. Sí. Es que no le había entendido el rollo de la silla. En fin, bueno. Cristian Domingo Mosquera Diumano. Diumaro. Cris. Vamos moi ben. Cris. Que lle trouxo hasta aquí? Mi novia. Non. Me refiro a que lle ocorre. Pues mire usted, señor doctor. Tú teme. ¿Cómo? Da igual, continúe. Bueno, pues yo tengo un problema. No, pero se iso está clarísimo. Y es con mi novia en la cama. ¿Y qué lle pasa? No aguanto su ritmo. Ese é o problema. No, es otro. Pues conteme o problema dunha vez. Bueno, pues yo es que tengo un sonido extraño en el paquete. Veña comigo entón. Voy. Ai, déxeme que me olvidei a ficha técnica un momento. Vale, pues como lle iba a dicir... Pero que fa? Ir contigo. A camilla. A esta. A única que hai, Cris, a única, pero que camilla vai ser? Es que estoy nervioso. Dai, sí, xa se nota. Bueno, teño que facerlle un par de cuestións, así estou obrigado. Por supuesto. Vostede fuma? Lo que? Non fuma. Cris. Sí. Tóquese o codo. Sí. Cris. Sí. O codo, Sí, va a hacerlo ahora mismo. Observacións, luces xustas para pasar a ITV. Bueno, imos comprobar ese sonido que dice vostede que ten aí abaixo, non? Vostede tosa. Ai, que problema. Discúlpeme que me haya posto desta forma. Eu non son de forma así. Muchas gracias. Son moi tranquilo. Non, gracias, non. Séntese nesta silla, non se vaya a ningún lado. Perdoi que me haya posto así, de verdade. Non te preocupes. Ben, Cris, os resultados non estarán ata mañán pola mañá. Vale. O único que lle vou pedir é que me ten que rellenar de orina este cubiño de aquí e deixalo en recepción. Pero yo no tengo tanto pis. Non, pero se non é unha cuestión de cantidade, é que non me fío da tua puntería, verdad? Claro. Bueno, pois déixeme iso en recepción, vale? Pues hasta mañana. Gracias. Esta historia continuará. Que rapaces que son boísimos, de verdad, esto. É que eso es unha pasada. O mellor é que esta historia continúa e habemos un anaquiño, non? Xusto. Un aplauso para estos máquinas, por favor. Nos comezamos a nosa final semanal de Xuntos Quero Ser Artista. Acompáñame xa Judith, benvida de novo. Hola. Judith, que onte vos del show rapaces. Sí, non? Que tal, Judith? Moi ben. Que tal a túa experiencia ayer? Encantoume. Sí? Sí. Ven ca mismo sorriso, coa mesma enerxía, verdade? Que onte chamouche, como era? Judith Vitamina. Judith Vitamina. É o meu multivitamínico. A mí o que me encanta dela, sobre todo, é que supostamente non é profesional, non se quere dedicar, pero ela chega aquí. Eu creo que é polo que ven tranquiliña, porque ves con unha pausa que gústame, esa seguridade coa que pisas o escenario. Gracias. Que nos vas a facer hoxe, Judith? Pois vou cantar unha canción de María Becerra. Que está guai. tan de moda últimamente, pois. Que guai, gústame. Veña, eu xa... Deseando escoitarche? Sí. Pois veña, un aplauso moi forte para Judith.
que fue una mala partida, porque con mi corazón terminaste jugando. Pero para que sepas no estoy arrepentida, porque al perderte terminé ganando. Y se terminó. No quiero tus besitos ni tu falso amor, no quiero regalitos, no pidas perdón, que mi corazoncito hoy te dice no. Qué pena me das si te miras como venís y me rogas, pero puertas afuera eres un galán, y a tu telenovela ya le di final, y a tus engaños y a tus mentiras le digo adiós. Ya no hay más daño, no hay más heridas conmigo, no. De tu falsedad y tu hipocresía ya me cansé, ni por un segundo a tu doble vida voy a volver. Lady. Oh, no, no, no. Se dice que en mí estás pensando y yo ya te olvidé, que andas por los rincones llorando y yo ya te lloré. Un día probaste otra boquita y a mí me conquistó, y tú que por ti andaba loquita, pero ya se acabó. Muchas gracias. Que enerxía ten esta rapaza, Pili. Yo viu, de verdad, que nunca... ¿Sabes qué, Pili? Que, amor? Que onte dixen que non me quería dedicar a isto profesionalmente, pero eu estuve nunha orquesta. Que era raro que fixese ben. Porque é unha segunda opción a música para min, entón, pois aí está. Iba a preguntar ahora si nunca tuveras roce cunha orquesta, cun grupo, porque ter moitas tablas, Ano nena. pasado, por primeira vez, encantoume. Anda, e onde estuveches? Tokio. En Tokio, vale, perfecto. vale. Xa me parece a mí que ter moitas tablas. Como Judí. que habíamos moi sueltas Sí, xa moi no movéndose, escenario, claro. para dedicarte a verbena, claro, está maravilloso. Además, moitísimo. Ademais, hoxe escolleches moi ben, porque levamos toda a tarde falando de verbena, ti trouxeches aí canción xa verbenera. sabelo, E sin sabelo, mira. A verdade é que moi ben, vimoste moi cómoda no escenario, tes unha enerxía moi guai, a verdade é que felicidades. Moitas gracias. Dicir que creo que a súa actitude sen estar cantando, a súa positividade, creo que se reflexa tamén nas actuacións, porque no momento do break musical onde estabas bailando non estabas a facer un gran paso, pero a túa enerxía era que o público facía que estivera vibrando e bailando contigo. O sea que encantasme, de verdade, Moi ben. Moitas gracias. Parabéns, Judí. Pois nada, moita sorte nesta final corra aí o backstage. Isto é unha plataforma de talento como que me acompaña quizá Martina, benvida de novo. Guapísima, Martina. Es Urado? Hola, Martina. Hola. Que guapa ves hoxe. Gracias. Vas a bailarnos outra vez baile urbano? No. Xa me parece polo vestimenta. Que nos vas a facer hoxe? Jazz. Anda. Caramba. Pero ti pegallas todos os estilos logo. Si tuveses que elegir o estilo que máis te gusta bailar, cal sería? Urbano. Urbano, non? O que fixeches onte. Sí. Pero hoxe quixeches aproveitar e dicir, bueno, pois vou ensinarlle algo máis diferente, non? E que además, Tania, creo que é complicado que unha bailarina esté completa en todas as disciplinas de baile. O sea que se agradece que ensines un poquinho máis do que sabes facer. Moi ben, Martina. Gústame. Ven a túa experiencia de onte, Martina, contenta? Sí. Sí? Pois venga, deseando verte. Un aplauso moi forte para Martina. They tried to put me on the cover of Vogue, but my legs were too long. Every day is leg day. Monday, Tuesday, Wednesday. Thighs, calves, all the way. Thursday, Friday, Saturday. Sunday is the one day I get on my runway. Ready for it, hunty. Ready for it, hunty. I'm legendary. All legs, no dairy. I'm legendary. All legs, no dairy. Legs, legs. What's on the menu? Legs, legs. What's on the menu? Legs. Legs. Legs.
What's on the menu? Legs. What's on the menu? Legs. Linda. Naomi Smalls. Christy. Naomi Smalls. Cindy. Naomi Smalls. Claudia. Naomi Smalls. Legs. What's on the menu? Legs. What's on the menu? Legs. What's on the menu? Legs. ¡Guau! ¡Qué guay! ¡Qué rollazos ten esta nena! Martina? Cargouseche. Ah, no. Ah, como estabas facendo así, digo, Todo controlado. Ven aquí, corazón, que se te vexa ben. Que tal? Que vos pareceu? Como de bailarina. Eu vin jazz, pero tamén vin urbano aí, non? Un pouco de mezcla, todo. Claro, que o jazz creo que involucra diferentes estilos de danza un pouquiño, entonces está ben que elixer este estilo porque así podemos vela en todas as disciplinas. Sí. Además, creo que ten moita personalidade bailando, non? Entre as caras que pon, que a fai superartista bailando, porque cantos aniños tiñas? 10. 10. Jolín, eres unha nena e a verdade é que todo o faz moi medido, moi concentrada, pero ao mesmo tempo tamén, pois eso, xogas ca cámara. E vese tranquila. E vese tranquila, sí, como que baila tranquila. E además, tes aí un paso como este paso teu que O dos brazos, como fas sí, como fas cos brazos, que me... Aí, ves? É como ese paso moi característico dela, moi ben. A mí gustou moito, Martina. Onte dicía Martina que gustaríame verla con un poquinho máis de forza, con algún pasiño máis rápido nas transicións. Teño que dicir que sí que os feito, porque sí que gustoume que na silla aplicabas carácter e forza. A veces a forza non é física, na mirada tamén está forza. E hoxe a tiñas, Martiña. O sea que moi ben. Felicidades. Que ben, pois noraboa, Martina. Corre aí detrás do escenario. Empezamos forte, xurado? Sí. Forte. Madre mía. Como son os nosos concursantes, como traballan para brillar logo neste escenario de xuntos, como Nuria, benvida de novo, Nuria. Buenos días. Outra muller aplicada, traballadora, como onte nos confirmaban os seus pais aquí, verdade? Totalmente. Sí. Eu quero saber que nos vai a traer hoxe. Que nos vas a cantar hoxe? Tómame o déjame de Mocedades. ¡Qué bonita! Pero que bonita. É un tema que además nos fascina aos tres, creo. Sempre gustanos escoitalo. Como saben os concursantes como tocarmos a fibra, Xa nos coñecen. E como estás, Ose? Tranquila? Un pouco nerviosa. Máis que ayer, Nuria. Sí. Sí, por qué? Non sei. Pois tranquilízate, pensa que non estamos aquí. Claro. Disfruta como Disfruta fixetes como onte. onte. Viñeron papá e mamá contigo, Ose, tamén? Pois Eu entonces soy está irmán. todo. Non te preocupes que eles están aí contigo, sabes? Xa estou vendo a tua nai aí por aí entre o público, co teu irmán, que te chegue toda esa boa enerxía e a disfrutar con Mocedades. Un aplauso moi forte. Pero no me pidas que te crea más. Gracias. Ai, Nuria, Xa pasou. eso. Iba a Xa pasou. seguir eu fora. Xa está.
Qué bonito cantas. Estabas nervioso un poquito. Hoxe moitísimo máis que ayer estabas máis nervioso. Non collas, Rocío, non collas. Revélome contra o comité, non veña, va. Que Moscú. Que tal, boa tarde? Hola, boas tardes. Sí? Xa, colgou. Que di? Bueno, confirma máis ben que hoxe vai intervir no que digades vos. Que ben, así marchamos. Creo Es que que non sei eso que significa, non sei se exime. pa ben ou pa mal. Claro, quen sabe. Como decido o comité. Estou aquí con Nuria, que quedaba pendente da valoración do xurado antes da publicidade. Eu creo que a nai que a temos aí agardando 10 points, verdad? Llera. O pai tamén aí agardando fora. Bueno, que vos pareceu a actuación? Preciosa. Eu teño que decir que a min gustoume moitísimo máis ayer, Nuria. Oxe, vinte tan nerviosa, non sei por qué. Non sei por que traía esos nervios, sería ao revés, non? Ayer sí, oxe non. Moi seria, moi estática, non sei, Nuria. A ver o que decidimos despois. Sí, estabas moi nerviosa e a min gustaríame que disfrutases máis da actuación porque non tes por que estar... A ver, sempre hai que ter nervios, evidentemente, sempre hai que ter nervios, pero cantas super ben, eres unha rapaza moi afinada, notase que hai un gran traballo detrás coa túa profesora de canto, entón ti sal segura e a comerte o escenario porque fixéchelo de verdad, tes unha voz lindísima e moi afinada. Non te tens que preocupar de nada. Nuria. Sí, Rubén. Nada, solo quería saber, a canción a lesiches ti? Vale, era por si igual había sido aconsellada para decirte que sempre o que fagas no escenario ten que ser decisión túa, vale? Todo ben, Nuria, moi ben. Ai, que queremos ver a Nuria aí sorrinte. Nada, ti quédate cos mensaxes positivos do xurado, moita sorte na final e corra aí o backstage. Moita risa, que é o que nos fai falta sempre e o que nos van a traer seguro. O que ti queiras, as que xa temos aquí preparadas, Pili. Si son camaleónicas, Eso sí. Hola. Non teñe nada, boas tardes, non teñe nada que ver cas de onte. Sí, señor. De que vides hoxe? Rosalía de Castro. Rosalía, vimos de Rosalía. E vimos o día previo ao enterro de Rosalía, que ayer dixestesnos que viñemos con unha obra que non era moi cómica, pero hoxe vai ser menos cómica porque vai ser pois máis... Claro, chicas, porque eu lles quería hacer unha pregunta, Rocío. Vos o que facedes non é soamente humor, vos sodes actrices, intérpretes, e non que veñades a facernos rir, senón vides a ensinarnos como actuades, non? Vale, para que eu tamén entenda a situación. Sí. Perfecto, pois entendido, pómonos solemnes entón, para ver, moi solemnes, para ver a representación de O que ti queiras. Un aplauso. As campás tanxen por min, escoitalas non me espanta, máis ben todo o contrario, forman parte da miña vida. Se algunha vez enmudecesen, pesaríamos silencio. Dende nena a morte rondoume tenra, amiga, tan próxima como a miña imaxe no espello. É a única confidente na que podía crer, a que me daba respostas certas a tantas preguntas vagas. Por fin, hoxe estás aquí, dándome a certeza de que eu existín e aínda existo. As campás tocan a morto, por eles, non por min. A pesares de que a terra aínda está removida sobre min, non quero compartir os seus murmurios de mortos. Deixáronme só agora, como me deixaron só de viva. Padrón, padrón, Santa María del Estrobe, malia todo, non quero decirvos adeus. Estiveche chorando. Non, xa pasou. E por que tiñas pechada a porta? Porque non quero que o meu pai entre aquí. E por qué? Esta mañán díxome que ia queimar todas as cartas de mamá.
Non ten dereito a facer iso. Ai, pobriño. Que non ten dereito a queimar esas cartas. Teu pai ten dereito a facer o que el queira. Sí, a facer desaparecer o que a el llamola dende logo. Ai, Dios mío, Alexandra, pero de que falas? El quixo borrar as probas. Probas que hai nesas cartas. Pero de que probas? Que probas? De que papá nunca quixo a mamá. Ai, pero que parvadas dis? Ou polo menos non a quixo como ela esperaba. Ai, ti desvarías, miña nena. Ti non liches os seus diarios. Eu non leín, non. Pero eu criei aos seus fillos, sabes? E como puideron ter esos nenos, sense querer? Como? Non é xusto que faga iso. El pode facer e queimar as cartas se quere. El ten a súa razón. O mesmo que ti estás a facer cos seus escritos e os seus cuadernos. Porque ela me o pediu antes de morrer. Pero non mencionou as cartas de papá. E non é xusto que faga iso. Non te atormentes, Alexandra. Ás veces non é doado saber o que é xusto. Eu nunca o souben. Atravesábanme lufadas de rabia e dor incomprensibles. Filla, quero que saibas unha cousa. Foi duro convivir conmigo. Nunca fun unha persoa fácil. Toma, lévaos. Gardarémolos no fallado. Pero por qué? Están ben aquí. Non, quero deixar este cuarto baleiro. Aínda que queimases as traves do teito, encalaras as paredes, nunca poderías facer desaparecer a miña presencia. Mira este debuxo, mira. Este debuxo fixo teu irmán. O merendeiro baixo a árbore das camelias. Dallo, o vídeo ao querer guardar. Ti pensas? Sí. Lembro o día que o fixo. Volvíamos da beira do Sar cos cestos da merenda sen abrir. Unha nube de verán sorprendeunos a todos. Ríamos como a tolos mentras a auga nos corría por a cara. De súpeto saíu o sol e decidimos merendar no xardín. O vídeo debuxábanos e nos facíamos yacenos. Nunca esquecerei aquela tarde. Eu acababa de saber que ia ter un novo fillo. Sentíame chea de vida e non paraba de rir. O vídeo reflitiou esa felicidade nunhas poucas liñas. Será tan doado pasar da luz á penumbra. Onde estades? Decídeme como se traspasa o umbral. As sombras están comigo como estiveron sempre. O mundo das sombras resúltame familiar, sempre que as evoco veñen. Bueno, qué pasada. Vinde aquí, por favor, as tres. Madre mía, cómo nos descolocan estes concursantes. Claro, onte facéndonos un sketch do carné de conducir, vinde aquí, un aplauso. E hoxe deixándonos a todos con esta vis dramática. Pili, non sei que vos pareceu, claro, este cambio de tercio. Eu sigo pensando o mismo de ayer. Eu creo que vendo ya a obra inteira debe ser un espectáculo verbos, porque é verdad. Non sei hasta que punto estes papeles que nos trouxestes ao programa poden valer para un concurso dunha tele, pero nadie vos quita o voso mérito porque sodes buenísimas as tres. Sí, como actrices, dende logo que sodes maravillosas, interpretades de maravilla. Sí que é certo que o mellor en televisión e en pantalla non se entende, pero eu, dende logo, prometovos que no teatro, que a mí encanta o teatro, estarei aí en primeira fila véndovos. Moitas gracias. Moitas grazas, o que ti queiras ir aí detrás do escenario. Está connosco Patricia, benvida outra vez. Patri, como estás? Ben, hola. Bueno. Que tal? Ben. Bueno, hoxe vexo te máis suelta que ayer, non? Sí, un pouco. Ao revés que Nuria, perdón. Bueno, é que ao final, o segundo día estás menos nerviosa. Como que xa colleches máis confianza co escenario, non? Sí. Que nos traes hoxe? Unha canción de Ariana Grande. Guau. Te gustan as cantantes que cantan forte e que suben ben de tono, a ti. Veña, vamos Pois a túa, bonita, vamos a verte. Imos a verte con que nos sorprendes. Os un aplauso moi forte. I
you try. I like to blame it all on life. Maybe we just weren't right, but that's a lie. That's a lie, and we can't deny it's as much as we want. But in time, our feelings will show. 'Cause sooner or later, we wonder what we gave up. The truth is, everyone knows. Almost is never enough. So close to being in love. If I would have known that you want me the way I wanted you, then maybe we weren't able to worse apart. But right here in each other's arms, and we almost knew our loved ones, and almost is never enough. ¡Qué surado! Ai, Patricia, que tal? Como te sentiches? Ben. A ver, non hai dúbida de que tes unha voz moi doce, moi bonita. Sí que é certo que se escapaban aí algunhas notiñas nalgúns xiros, pero o resto moi ben. Eso nada, con máis estudio, con menos nervios ao mellor, porque ao final estamos en directo, cantas en riguroso directo e sempre se escapan notiñas, pero non te tes preocupar que de maravilla. Vale, gracias. Sí que é certo que hubo aí algún detalliño pequeniño, pero a mí o que me gustou comparado con onte é que onte comentábate que había aí algunha perda de aire nos graves. Hoxe a túa voz estaba perfecta, ben emitida. Encántame ese brillo que estés nos agudos. E teus pais onte dicían solamente escoitamos cantar na ducha. Pois que se preparen porque creo que van te ver cantar na ducha, en concertos ou donde sexa, porque a cousa aquí promete, Moi ben. Non vou ser repetitiva, opino igual con meus compañeiros. Patricia. Vale, moitas gracias. Bueno, pues moi boa valoración. Patricia corre aí detrás do escenario porque xa temos preparada a Miriam no noso escenario de xuntos. Hola, boas noites. Boas tardes, digo. Bueno, aquí como se fora noite, xa, Pili. Esa é a costumbre, Miriam, que Sí, temos a xa, ver. verdad? Temos como uns clichés xa que dicimos boas noites, estamos aquí en tal sitio, é a costumbre que temos os cantantes xa. Que tal, Miriam? Moi ben. Que nos traes hoxe? Pois traigo outro tema meu que se chama La Primera. Ui, que maneira de arriesgar. Venga, dalle. Desexando escoitar ese novo tema de Miriam. Sabes que siempre tengo respuestas para ti. Que diga lo que diga, siempre te hago sonreír. Y ahora escucha bien, préstame atención. Todo lo que te digo me sale del corazón. Se para el tiempo cada vez que te veo llegar. No intentas entenderlo, no sabría explicar. Porque cada mañana te busco al despertar. Y si sueño contigo nunca lo quiero olvidar. La primera vez que te vi, lo supe al momento. Supe que eras tú, supe que en las estrellas está escrito lo nuestro. No importa lo demás, así que nos pondremos a escribir nuestro propio cuento, que nunca tenga fin. La primera vez que te vi, lo supe al momento. Lo supe al momento. Lo supe al momento. Nunca tengo miedo, contigo sé que puedo. Me llevas de la mano mucho más allá del cielo. Te alejo de lo malo, te levanto del suelo. Te busco en un abrazo y nos fundimos como hielo. Se para el tiempo cada vez que te veo llegar. No intentas entenderlo, no sabría explicar.
cada mañana te busco al despertar y si sueño contigo nunca lo quiero olvidar. La primera vez que te vi lo supe al momento, supe que eras tú, supe que en las estrellas está escrito lo nuestro. No importa lo demás, así que nos pondremos a escribir nuestro propio cuento que nunca tenga fin. La primera vez que te vi lo supe al momento, lo supe al momento. Gracias. A ver, qué gusto da, Pili, ver a esta xente con tantas tabuas, ¿no?, sobre o escenario. Sí, bueno, hai que decir que foi nos collendo pouco a pouco. Sin duda. Como Nuria, como Patricia, así empezou Miriam. Sí. E o progreso foi espectacular. Gracias. A mí o que máis me gusta de Miriam é que ten clara, o dicía onte, a súa personalidade. Creo que a veces saber a personalidade que queres levar adiante como artista é difícil. E ti, a canción de Ose sigue a línea de onte. Sí. E tener un empaque de todo o teu perfecto está genial. Gracias. Miriam, que deixou o xurado ca boca aberta. Un aplauso, corre aí detrás do escenario. O xurado está a intercambiar papéis, a intercambiar impresións. Imos a deixarlles un anaquiño máis para que pensen o que facer e que mellor que vendo de novo os netos do Rosal. Bos días, Cris. Que? Todavía non entendeu o da silla, Anda, acércate un pouquiño máis. Perdón. Ai, como me deixaron esta mesas da limpe... Vostede non cambia, Bueno, conteme, que tal lle foi a noites? Continúan os ruidos no seu... Paquete. Paquete. No, pues ya no. Xa no? No, porque esta noche dormí solo. E a súa noiva? La dejé. Ay, discúlpame. No se preocupe. Sí, la dejé por Facebook. Por Facebook. Sí, porque no me atrevía a decírselo en persona. Pues fíxese vostede que eu lle tiña como alguén botado para adiante, espabilado. Sí, que lo soy. Lo que pasa es que le envié un mensaje y ella no me lo vio. ¿Usted cree que ella sabe que lo dejamos o no? Bueno, Cris, xa teño aquí os resultados das probas que fixemos onte pola mañá do tema do ruido ese que ten no paquete. Sí. Teño que decirlle que saíron moitos resultados nestas probas. Ok. Ten vostede pérdida de audición no oído dereito. Como dices? Que ten vostede pérdida de audición no oído dereito. Claro, Ademais de outras patoloxías como sustitución dun pulmón, chepa, pérdida de memoria a corto prazo. ¿Cuál era la anterior? A chepa. La mochila. Sí, e moitas máis cousas. Pensamos, Cris, que, o seu problema ten unha sinxela solución, xa que debido a un exceso de ritmo manter relacións sentimentais co seu... Pero si he dejado a mi novia ayer por Facebook. Xa, entón a cura será máis fácil. Pida cita e, xa nos veremos outro día, non? Una cosa, doctor, ¿me podría decir que máis patologías tengo, por saber? Sí, se ten vostede para aburrir, déxeme ver. Pois ten bronquitis, dor de gorxa, apendicitis... Que pasa, doctor? É que isto non pode ser, non... A vostede algunha vez lle dixeron que é superdotado? Sí, yo siempre estuve dotado para todo en la vida. No, que isto ten que ser un erro porque non... Pero, por casualidade me podría decir a raíz cadrada de 8.667? 93,63. No. Sí. No. Sí. Non pode ser. Sí, pues yo juraría que sí. 93,63 periódicos. Mi padre, que trabajaba en un kiosco. Pero se acaba de deixar a súa noiva por Facebook, como vai ser superdotado? Bueno, esos son temas personales que no he venido a hablar aquí. Pero se os sacaste ti. A ver, señor doctor, ¿me puedo marchar ya? Que lo he entendido. Menos ritmo y empezar a fumar. Me ha dicho. Sí. Bueno, pues muchas gracias, señor doctor. Una última cosa. ¿Cómo se llega a eso de ser doctor? Bueno, pues ten que estudar un doutorado. Buen chiste, ¿eh? Doctorado. Qué vacilón el tío. Menudos fenómenos, Iker e Ángel, los netos do Rosal, menuda boa lección fixo xurado. Grazas por facernos rir, ata semana que ven. Grandes. Comeza o veredicto, que xa sabedes que cambia nesta terceira tempada. Primeira pregunta para o xurado.
Temos a Judith como a primeira. Ides a puntuar a Judith, Pili? Sí, vamos a puntuar a Judith. Judith, a mí encantoume moitísimo a túa actuación, o teu rollo no escenario, hoxe xa descubrimos tamén por qué, que tes tablas no escenario, así que eu vou dar esta tarde un 9. Eu necesito a miña dose de vitaminas o día, 9 puntiños. 9 puntos. Pola miña parte tamén 9 puntos. 27 puntos para Judith, que se pon en cabeza. Imos a con Martina, de novo, pregunta nesta terceira tempada para o xurado. Pile, ides a puntuar a Martina? Con todo o dor da nosa corazón, no. Non vamos ides a puntuar. puntuala. Bueno, pois que imos facer nesta tempada? As normas son moito máis exigentes. Martina, teñose que pedir que Rocío, fixo moi ben, pero que comprendan que nos esta temporada non é por nós, sino que dirección, oblíganos a ser moitísimo máis severos, máis críticos cas actuacións, porque están vindo unhas actuacións moi, pero que moi boas. Pero moi ben. Pero ese aplauso para Martina, moi guapa. Continuamos. Ay, Dios mío, esta tempada esto vai ser moi difícil. Nuria, Pili, ides a puntuar a Nuria? É tan complicado. Sí. Hoxe tampouco vamos a valorar a Nuria. Pero Nuria, sigue estudiando así como estás facendo, Vale? Estás no bo camiño, vale? Pois pedimos un fortísimo aplauso para Nuria. Eu digo vos unha cousa, o comité todavía non se pronunciou, non sei, eu estaba vos vendose moi duros. Podíase pronunciar e sacarnos a nós deste marrón que bastante mal lo estamos pasando. Venga. Bueno, imos o que ti queiras, estas bravas mulleres. Pili, imos a puntualas? Con toda a dor da nosa corazón tamén, non vamos a valoralas esta tarde. O que ti queiras. Moi ben, chicas, de verdade. Madre mía, temos aquí agora mesmo Judith con 27 puntos, Patricia e Miriam. Quen das tres, unha das tres, gañará os anos a final semanal? Quen? Patricia, ides a puntual a Pili? Eu xa teño medo de facer esta pregunta. Vamos a puntuar a Patricia hoxe. Ben, moi ben. Patricia, eu quero que te sigas formando como estás facendo para, vamos, perfeccionar máis aínda se se pode esa voz tan bonita que tes. Vale, vou dar esta tarde un 7. 7 puntos. Patricia, esta tarde da miña parte tes 8 puntos. Encántame a túa voz brillante e limpa. 8 puntos. Eu, esta tarde, Patricia, ánimo a por todas, lucha polo que queres. É un 7 esta tarde, chocolate. 7 puntos, 22 puntos. Bueno, xa escoitamos dúas valoracións. Fixadevos como está o xurado nesta terceira tempada, Bueno, imos con Miriam, esta cousa apretadiña. Xurado, primeiro, ides a puntuar a Miriam? Vamos a puntuar a Miriam. Ben. Miriam, non teño moito que decirche porque xa se ven as tablas que tes no escenario, todo o esforzo que hai detrás, o traballo que hai detrás e a verdade é que me encantan os teus temas propios. Declárame fan absoluta. Un 9 esta tarde. 9 puntos. Sí, a verdade é que eu tamén me declaro fan porque ás veces mentimos un poquinho e decimos, ai, sí, jústame, pero mentira. E contigo teño que dicir que jústame de verdade os teus temas. Un 9. Eu quero ver pronto ese disco producido por todo ese equipazo, non? Por Nando Young, por suposto, un 9, Miriam. Un 9, 27 puntos. A ver, aquí hai un empate, non? Pili? É verdade, non? Ai, pois ni nos déramos conta. Ai, sabes quen se deu conta? A ver. Sabes quen se deu conta, non? Pois están atentos a todo. Vou matar sentar, non vos digo máis. Que tarde levamos aquí. Hola, boa tarde. Que tal? Boa tarde. Ai. Ti crees? Xa. Dime que esta tarde non estivestes moi acertados que hai un empate. E agora que facemos? Comité? Claro que...
Como? Pero, Pili, vais a enfadar ou... Pero que di? Buah. Rocío, por Dios. O comité desempata. Queredes saber que dixo o comité? Home, claro, xa. Que Miriam é a nosa gañadora! ¡Vámonos! Grazas por estar aí. Ata o sábado que ven, a vida é mellor xuntos.